Ben, bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, quero saludar ao Secretario Xeral de Política Lingüística, Valentín García, e agradecerlle a disposición que tuvo con este Concello para facilitarnos tanto a exposición como que hoxe tuveramos a honra de que nos visite unha persoa tan querida por todos os balbinos e todas as balbinas de todas as aldeas galegas como é Xosé Neira Vilas. Moitas gracias por estar hoxe aquí. E bo día. Bo día aos compañeiros da Corporación Municipal, veciños e veciñas de Cerceda, e tamén un bo día moi especial aos mestres e ás mestras e aos alumnos e alumnas dos colexios o CPI O Cruce e o CEI Celso Emilio Ferreira. Sei que desde que sabedes que íbamos ter hoxe aquí a Xosé Neira Vilas, estivestes traballando con moito cariño, con moito agarimo e sentíndonos un pouquiño ese balbino no que nos recrea na súa gran obra maestra Memorias dun neno labrego. Despois ides ter ocasión de falar con el, de intercambiar unhas palabras, de preguntar as vosas dúbidas e seguramente ca súa lucidez e ca súa experiencia o noso balbino, o noso Xosé Neira Vilas nos falará do que foi o tempo, a época do campo, a época da emigración, vivida tamén en carne propia. Insisto, moitas gracias. E hoxe tamén tivemos un acto moi emotivo para todos os cercedenses, como foi inaugurar a nosa sala de exposicións municipal. Aproveitando esta ocasión que nos parece acaída perfectamente para esa inauguración, puxémoslle o teu nome de Balbino, para que a partir de agora, ainda que é a primeira vez que acudes ao noso Concello, teñas aquí a túa casa, que te sintas tamén un pouco cercedenses e nós sentirémonos un pouco máis balbinos. Onte, cando aprobamos no Pleno Municipal ratificado por todos os compañeiros e compañeiras de todos os grupos políticos poñer o teu nome, todos poñíamos manifestábamos que o noso primeira contacto ca literatura galega foi a través do teu libro. No meu caso, que tamén son filla de migrantes, estuve na emigración, cando volvín tamén foi o meu primeiro libro e atopábame nel aquelas historias que me contaban meus pais. Polo tanto, eu tamén me sinto balbina e tamén me sinto unha nena da aldea. Sin máis, doulle paso a Valentín García, o Secretario Xeral de Política Lingüística, insisto no meu agradecemento e despois, como non pode ser de outra maneira, teredes o que queredes facer, estar con Xosé Neira Vilas. Moitas gracias a todos e a todas. Moi bo día, eu no nome da Xunta de Galicia e do Goberno galego, o primeiro que teño que facer é agradecer ao Concello de Cerceda, a Begoña Rodríguez Rumbo, a Concelleira e a Concelleira de Asuntos Sociais que me acompaña tamén a mesa, a todos os membros da corporación aquí presentes. Primeiro que nos convidasen a estar aquí, a estar con don Xosé Neira Vilas e a súa exposición que conmemora unha efeméride tan importante como o libro que máis se editou e que máis se traduciu da nosa literatura galega, pois foi a ter unha presencia importante dentro do que é a exposición que tedes xa na Biblioteca Municipal a partir de hoxe, que lle dedicársedes todo ao pobo de Cerceda unha sala, que así o acordastes todos os membros da corporación en nome do pobo de Cerceda por unanimidade onte dun pleno. Tamén, como dicía Begoña, aos docentes, aos mestres e a todos os nenos e nenas, mozos e mozas tamén, que hoxe nos acompañades neste fermoso auditorio de Cerceda. Os cercedenses hoxe demostrádenos que tedes un concello moi dinámico, un concello que está preocupado pola cultura e por traer aquí a unha das persoas que máis nos está axudando neste momento, pero así o leva facendo nos últimos 60 anos, a divulgar a nosa lingua, a nosa cultura por Galicia inteira. Antes o fixo durante 40 anos por América, por Argentina, por Cuba, por toda Latinoamérica, igual que o fixeron miles e miles, como a decía Begoña, miles e miles de emigrantes que o acompañaron. Pero ele fixo escribindo, e sendo sempre fiel á nosa cultura e a unha lingua que levou dende a súa pequena aldea de Gres, no concello de Vila de Cruces, por todo o mundo. Hoxe é, quizáis, o noso autor máis internacional, o máis traducido. E a pesar de todos esos percorridos que leva feito, podo vos dicir que hoxe en Cerceda estamos notando un agarimo especial. Notámoslo desde o primeiro momento que nos propuxestes facer esta actividade,
por dedicarlle unha sala, por querer que el viñera aquí coa súa exposición, porque Cerceda é un concello que non pasa desapercibido por toda a actividade cultural, e non só cultural, evidentemente, tamén económica e social. No marco social galego, Cerceda é para nós un concello estratégico, é un concello que nos gusta traballar, pertence á nosa rede de dinamización lingüística, e así queremos enriquecer e achegar, aportar con esta estadía, con esta primeira estadía de Xosé Neira Vilas hoxe aquí, pois que teñades un exemplo. Eu creo que el, máis que nada, o que ides ver agora con que fluidez se dirixe a todos vós, como é un exemplo de vida, un exemplo de traxectoria, e como dende Galicia, dende o galego, dende unha aldea por pequena que sexa, e dende unha escola ben cativa que tivo el, hoxe vos tedes escolas infinitamente millores, pois se pode chegar á universalidade da literatura ou de calquera outro logro que vos propoñades. Iso é un pouco a mensaxe que vos queríamos deixar aquí. A fidelidade a unha lingua, a un idioma que temos a sorte de ter, e tamén a unha terra, a un lugar do que todos partides, tan fermoso como é Cerceda no vosso caso, que é que o levedes sempre con vos, onde vos toque estar, onde vos toque traballar o día de mañá, e que saibades xa, a partir de hoxe, que vos quede un pouquinho máis claro que tedes unha lingua, un idioma que é un pouco máis importante, quizá, do que nos parece moitas veces. E nada máis, deixamos xa que sexa o pai de Balbino, desas memorias do neno labrego, é de 50 libros máis, porque a obra de Neira Vilas é moito máis extensa que isto, que estea con vos, que poida falar con vos, que lle podades preguntar tamén as vosas cousas, e como non, algún ten un libro para que lle dedique ao final. Con todos vos, Xosé Neira Vilas.